María, non pode faltar nunca algún conto para nenos. Conto para nenos, que non ten por que ser neste caso exactamente só para nenos. É que o que decimos está, que... dicen contos, claro, libros para os máis cativos, pero despois gustan a todos. Depende cales, pero sí é certo. Neste caso, Cándido e os demais foi o 11º Premio Internacional Compostela para álbumes ilustrados deste ano. Os autores son Fran Pintadera, que é un alicantino, e Cristian Inaraja, que é un barcelonés. E, polo visto, o premio foi dado por unanimidade. O sea, que si todos estaban de acordo algo por algo ten, ¿no? Sí. Bueno, pois Cándido, hai veces que se sinte un pouco raro. E hai veces que quere pasar desapercibido, hai veces que... Bueno, pero tampouco quere ser invisible. Entón, esta historia, este álbum ilustrado, o que nos conta é un pouco unha historia de diversidade, de que todos somos distintos, de como nos vemos, de como vemos nós os demais e como os demais nos ven a nós, e de que, ao final, todos somos distintos, pero moitas cousas somos parecidos. Bueno, como todos os contos, sobre todo para os máis pequenos, sempre teñen unha mensaxe. En este caso, creo que de tolerancia, aceptación, de aceptación da diversidade, sí. É bastante importante. Pois pasemos un anaquiño do noso tempo lendo e mirando, porque as ilustracións tamén son moi particulares. Lendo e mirando este conto, Cándido e os demais. Cándido e os demais.